vamos ir dando comezo á sesión extraordinaria do pleno de hoxe do 18 de outubro de 2021 e o primeiro punto é a ratificación da urxencia da sesión, que é o primeiro que se vota. Como saben, hoxe o que ven aquí é a proposta de adxudicación do contrato das LED e debido aos prazos polas subvencións traémolo de forma urxente, xa o habíamos comentado. Pero, bueno, independentemente diso, temos que votar primeiro, en primeira instancia, esa urxencia. Si queren alguén decir algo, aportar algo. Nada? Procedemos, en todo caso, logo á votación da urxencia. Pois entón procedemos a votar. Votos en contra da urxencia. Abstencións. Votos a favor. Aprobada a urxencia por unanimidade dos presentes. Entón, agora sí que pasamos a debatir o punto propiamente dito, expediente 1128, proposta de adxudicación do contrato da obra de renovación de iluminación do exterior do Concello de Cangas. Bueno, pois hoxe teremos aquí, visto o informe da Mesa de Contratación Permanente, a proposta de adxudicación a favor da UTE Construcciones San José S.A. Xiel Vigo S.L. por ser a licitador mellor valorado, que esta chegou en tempo e en forma a través da plataforma de contratación do Servicio Público a documentación acreditativa do cumprimento dos requisitos previstos conforme establecido na cláusula 2.9d da PCAP, así como xustificante de ter continuidade de garantía definitiva. Vamos a proceder ao turno de palabra. Comeza avante. Moi boa noite a todas e a todos. Antes de nada, para que tamén conste en acta, que xa se dixo ao principio, a nosa compañera Laura non se atopa hoxe con nós por motivos laborais. Gustaríame que así constase na acta do pleno de hoxe. Vou intentar ser moi breve. Dentro do noso grupo municipal xa non pusemos nunca impedimentos a esta licitación. Creemos que é unha licitación fundamental xa non só por aforro económico para o Concello de Cangas, sino pola mellora nas instalacións que, como todos sabemos, están moi anticuadas e necesitan ser renovadas. Pero, ainda así, visto o informe que se presenta coa proposta, existindo unha alegación por parte dunha das empresas que se presentou a licitación, e ainda o informe a alegación sendo desbotada co informe xurídico do secretario, sin me gustaría facer un par de preguntas ao respecto, máis que nada técnicas para aclarar e tamén que tamén así consten un pouco na acta e espero que esclarezan un poquinho máis. Na propia informe se di que a vía que queda por parte da empresa, a vía administrativa ou o recurso de alzada sobre a propia licitación. Simplemente preguntar se hai constancia de que a empresa presentar ou iniciar algún trámite ao respecto ser denegada e se este procedimento, entendendo que non é así, que se ten algún impedimento co que se vamos a aprobar ou co que se supoñemos que vamos a aprobar, que é a contratación da outra empresa, no sentido de se alongaría o tempo nos prazos ou habría algún problema ao respecto, entendemos que non, porque se todo vai no normal se vai a aprobar, pero sí que se me gustaría a poder ser que se responderan esas dúas preguntas. Por agora nada máis. Bueno, o recurso de alzada é un recurso que se presenta contra o acto da mesa de contratación de proposta de adxudicación, vale? Legalmente, debe ser contestado nun plazo de 3 meses, pero un pouco por seguridade xurídica para o pleno, contéstase, digamos, antes da adxudicación para ter un pouco máis de verdade en canto a adxudicación do contrato, vale? Despois, Tomás, que a seguinte cuestión. Simplemente con respecto si había constancia de que se presentara algunha a través de outra vía administrativa ou a través do xulgado algunha outra reclamación e se iso impedía ou poñía en perigo os prazos que levamos con esta adxudicación. Non hai constancia que se presentara outro recurso polo momento. En canto a se corre peligro a adxudicación ou non, o procedimento para a adxudicación e para o que é a subvención do contrato, compre recordar que o contrato ten que estar formalizado para que subir a plataforma de IDAE, creo que remata o día 28 de outubro, vale? Entonces,
ningún recurso administrativo. Os recursos administrativos, por regla xeral, non impiden a tramitación do procedimento, vale? Entonces, bueno, pois, ahora é a cuestión de adjudicar ou non o contrato, despois, se presentan recursos, pois se contestarán directamente, claro. Sí, turno de palabra para o BNG. Sí, bueno, boa noite. Nós tamén queremos que conste en acta e disculpar a ausencia da compañeira Iria Villar, que está por razóns laborais, non pode estar presente na sesión plenaria de hoxe. Nada, incidir que levamos moitísimo tempo con isto saben no anterior mandato, un traballo moi longo, esperamos que remate xa, canto antes, porque a necesidade sí que é imperiosa. Cada ano que transcurre é moito máis deficitario o servizo, as liñas están peor, as luminarias están peor, é necesario darlle unha solución inmediata á veciñanza que está demandando continuamente este servizo. E ademais que sabemos que implica un aforro tanto económico como, bueno, a longo prazo tamén de mantemento, polo menos durante os 10 anos que pode durar a garantía. Non sabemos, pois son criterios técnicos os que deron esa adjudicación a esa empresa, e esperemos que cumpla e que os técnicos estén aí vixiantes para que todo vaya en función do como ten que ir o contrato, nada máis. Turno de palabra para o PSOE. Desde o PSOE queremos incidir tamén que o contrato é necesario, pero tamén é necesario que cumpla con todas as garantías, porque non vai a ser que nos levemos unha sorpresa, porque non hai denuncias agora, pero seguramente vai a saber, porque aquí como se fan as cousas sempre como se fan, isto vamos a mirar o que pasa. Nós queremos que isto vai adiante, pero que cumpla con todas as garantías e con todos os aspectos jurídicos o máximo posible. Turno de palabra para ACE. Non? Simplemente sería repetir un pouco diso a voceira do BNG, que nos coincidimos no esencial, eso é o que nos parece clave para avanzar, nada máis. Turno de palabra para o PP. Boa tarde a todos. Ben, a min tamén preocupa o recurso de Ferrovial, pero sabimos tamén, así como contestou o secretario aquí no pleno, a contestación que lle deron tamén por escrito. Me chama a atención, pensaba que había unha enxeñería que era que ia decidir cal era o licitador, ia valorar as ofertas e escoller o licitador, e me chama a atención que foran dúas enxeñerías diferentes, curiosamente co mesmo importe cada unha nas facturas. Iso me chama a atención, me gustaría saber por que se fixo así, cando sempre pensamos que esa convocatoria que fixeste desde o Concello para que se presentaran colexiados e a ter un único gañador, e vemos que hai dous. Entón, iso me chama a atención e me gustaría saber, que non ven documentado, cal foi o criterio para escoller a estas dúas enxeñerías, ambas as dúas de Vigo, igual que a empresa que foi a adxudicataria, e que, bueno, podería levantar suspicacias, algunhas suspicacias máis, como poden ser tamén as da marca da luminaria que todos escoitamos estes días e que realmente a representada é irmán do xerente da empresa que gañou a licitación, e iso igual é un problema, porque igual que o sabemos nós, posiblemente o resto das empresas que concurriron tamén o saiban. Entonces me parece que hai algún dato que pode ser que dé o traste con todo isto. Me gustaría saber se o tivestedes en conta, se hai algún problema. Me gustaría que o secretario explicase se é posible que a mesma empresa que suministra as luminarias sexa familiar da adxudicataria, se isto non é perxudicial para o contrato. De momento nada máis, grazas. Na lei de contrato non se recolle ningún tipo de prohibición de que unha empresa sea... Eso é unha cuestión privada que non ten nada que non afecta a adxudicación, Loli. E despois, respecto ao criterio de escoller, non sei, creo que
ven nunha das actas, creo a terceira acta, ou a terceira acta, diría eu, da mesa de contratación, que se escolle en función de unha serie de parámetros como son o haber traballado xa facendo outras valoracións e criterios similares. Creo que había unha 14 ou 15 personas posibles, entre todos escollemos a esas dúas por pouco por imparcialidade tamén, non? Turno de palabra de Avante. Nada, perdón. Nada, no noso grupo imos a apoiar a proposta que se trae a pleno e simplemente recalcar un pouco o tema que se falou agora no sentido de que queremos máis que nunca é necesario que na futura RPT do Concello de Cangas se incorpore a un técnico informático ou electricista, un enxeñeiro que poida levar e asumir e que teña o Concello de Man para traballar e así non depender tampouco sempre de contratacións externas do resto. Nada máis, adiante e que se poña en marcha o cambio das luminarias exteriores do Concello de Cangas, nada máis. Turno de palabra para Benega. Incidir no mesmo, vamos a ver, a lei permite efectivamente esas preguntas, esas dúbidas que tiña o Partido Popular, eso creo que a lei é bastante clara nese aspecto. O que si pedimos é que por parte dos servizos técnicos do Concello e por parte dos enxeñeiros que certificaron que esta era a empresa, pues que visíen e que se cumpla estrictamente o contrato tal e como eles o presentaron, nada máis. Bueno, pues entón vamos a proceder... no, perdón, o PP. Turno de palabra, tampouco. Bueno, pues entonces vamos a proceder á votación. Votos en contra? Abstencións? O Partido Popular? Abstención do Grupo Popular e do PSOE. Votos a favor? Oito a prol e o resto abstencións, cual se aproba a adxudicación. E rematamos hoxe co pleno extraordinario. Boa noite a todos e a todas.